Las calles de Ourense despertaron el lunes 24 de febrero con una peculiar imagen. Numerosos carteles simulaban una esquela en la que se anunciaba la muerte del derecho a aprender matemáticas. Hoy, 15 días después, hay convocados 2 actos de protesta. Uno de ellos está protagonizado por los padres que cuestionan los métodos de la profesora de matemáticas del IES Aslagoas. El otro por los profesores que defienden a su colega. Nunca antes se había evidenciado un enfrentamiento semejante entre padres y profesores. La escalada de los acontecimientos ha llegado a tal punto que la profesora cuestionada ha denunciado por acoso a 2 de los padres. La pregunta o preguntas del día que lanzamos a nuestros contertulios tienen que ver sobre si los padres están minando la autoridad del profesorado o si por el contrario lo que está en cuestión son los controles de seguimiento que deben garantizar la calidad docente. Pero sobre todo, ¿cómo es posible que se haya llegado a este punto de enfrentamiento cuando se supone que padres y profesores tienen el objetivo común de que los alumnos reciban la mejor educación posible? La respuesta, en 15 segundos, arranca en portada. Buenos días, señoras y señores. Hoy miércoles 12 de marzo iniciamos el programa 2371 de En Portada. Y lo hacemos con un tema candente, caliente, de máxima actualidad por las protestas convocadas de padres contra profesores del IES Aslagoas. Bien es cierto que la polémica está circunscrita a un instituto concreto, a una profesora concreta y a unos padres concretos. Pero también no es menos cierto que el enfrentamiento abre el debate sobre la situación de la educación en nuestros colegios. Y para pronunciarse sobre este asunto tenemos a un invitado de excepción, Carlos Varela, buen conocedor de la materia en cuestión porque fue director precisamente del IES Aslagoas hasta 2019. Bienvenido, Carlos. Hola, muy boa, Xaime. También contamos con Luis Carlos de la Peña, economista y miembro de la Asociación de Periodistas de Galicia. De la Peña estudió económicas en la Universidad de Santiago de Compostela y es padre de 2 hijos. Bienvenido, Carlos. Hola, buenos días, sí. Y en tercer lugar, contamos con nuestra compañera, periodista Laura Vázquez, especialista en temas políticos y también educativos. Laura estudió en el Colegio Santo Ángel y en los Maristas de la ciudad de Ourense y tiene una hija de 10 años. Bienvenida. Gracias, Jaime. Pues ya sin más dilación, entramos en harina con uno de los protagonistas de esta tertulia, Carlos Varela. Imagino, Carlos, que estás viviendo esta polémica con sorpresa y preocupación. ¿Qué crees que está pasando aí? Eu creo que se está producindo un fenómeno que se cadra signo dos tempos. A relación dos pais cos centros educativos e co profesorado tende a ser polémica desde as últimas décadas, xa me atrevo a dicir, con fenómenos e comportamentos que se afastan en grande medida do interese educativo común que teñen tanto pais como profesores a favor dos fillos ou dos alumnos, non é?
Quero, así a todo, dicir que non se trata dun fenómeno que sexa xeral. Eu estou convencido, e creo que así mo advirten os colegas que manteño como compañeiros no Ias as Lagoas, a propia directora, outros membros do equipo directivo, que a maior parte dos pais pois son competentes, responsables e non chegan a estes niveis de reivindicación polémica excesiva que se está vendo estes días, que refírome a que son asuntos puntuais. Pero é certo que estas manifestacións puntuais de disidencia, de enfrontamento, pois tenden a repetirse moitas veces. E pareceme, como digo, que é un signo dos tempos. Quizás me alargue moito a dicir que os que fomos nenos en tempos xa remotos, pois tiñamos uns pais que facían delegación de competencia, unha delegación de competencia a favor dos profesores, pois incluso pode dicir excesiva. Había prácticas hai 30, 40 e 50 anos que eran inadmisibles no tempo de hoxe, que de alguna maneira os pais consentían de maneira silenciosa, pasiva e sumisa, non é? Eso cambiouse felizmente, os centros son un espazo democrático, moito máis democrático do que pode un experimentar nas outras instancias sociais, e dá lugar a que se podan producir, naturalmente que sí, pois protestas, reclamacións, non só por parte dos pais, senón tamén dos propios alumnos. E estas pódense conducir dunha maneira correcta, e hai fórmulas que os centros teñen establecido e eu creo que aplican na maior parte dos casos para resolver os conflitos. Os conflitos na relación cos profesores, cando estes imparten as súas aulas, pero tamén outros conflitos de convivencia que poden ter os alumnos entre sí ou non. Neste sentido, pois a novidade dos tempos é que hai, por unha parte, entendo, un exceso de unha sobreprotección aos rapaces. Os papás modernos, hai unha tendencia de sobreprotección, como digo, é de facer valer esa defensa do fillo ante, pois, aparentes situacións de opresión, ou, en fin. Por outra parte, hai unha necesidade en moitos sectores sociais de expoñer isto dunha maneira pública. Eu creo que forma parte dunha tendencia exhibicionista que hai no mundo actual, sempre xuízo, mellor dito, eludindo certas responsabilidades que moitos pais teñen en relación coa actividade educativa. Non é educativo o que se está percibindo agora nas pautas que se están desenvolvendo nesta acción reivindicativa. Prodúcese unha división na comunidade educativa, entre os propios pais, entre os propios alumnos, hai unha difusión de bulos que non son admitidos, os propios centros teñen plans de convivencia, réximes de regulamentos de réxime interior, proxectos educativos que censuran estas cousas, e parece que sectores de pais non se ven concernidos por esa obriga. De alguna maneira, pois eu creo que algo disto está ocorrendo. Sempre xuízo de que poida haber observacións que lle facer a profesora, etc., que eu creo que se poden resolver de alguna maneira feliz ou aceptable. Agora poderíamos falar de como
isto se pode resolver. A min consta ademais que a dirección estivo actuando para que houvese esa posibilidade de corrección dos defectos que pudera ter a profesora, e non só hai esa instancia para resolverlos, a instancia do equipo directivo, o departamento, neste caso de matemáticas, senón tamén a propia inspección, que sei que está tomando cartas no asunto, pero está tardando en haber unha resolución, e, por outra parte, as familias máis implicadas, ou a familia, que poderíamos dicir, máis implicada no asunto, que parece ser que é a que está sendo denunciada polo acoso que ti mencionaches, pois non está recibindo, digamos, as amoestacións públicas que probablemente mereza. Sí, sí, desde luego hay cierta demora en resolverlo porque el asunto está escalando. ¿Qué opinas, Luis Carlos? Home, a mí en principio me parece moi interesante, lóxicamente, o que di Carlos Varela por a experiencia que ten. Apuntou varias cosas de moito interés, non? E despois é interesante tamén o plantexamento que ti fas, Xaime, dun caso particular, e si é escalable a unha reflexión máis xeral, non? Eu, polo que levo lido respecto deste conflicto, entre comillas, no instituto, eu teño a impresión de que todos os mecanismos establecidos están funcionando. O sea, está funcionando a dirección do centro, está funcionando o profesorado, está funcionando tamén, digamos, as inquedanzas ou a incomodidade do alumnado e algúns pais deses alumnos, está intervindo tamén a Consellería, por lo tanto, os mecanismos establecidos están. Entón, primeira constatación, existen os mecanismos para que calqueira queixa, calqueira crítica, calquer problema que poda surdir, sexa canalizado. Eso temos. E o que debemos ter, e agora Carlos fixe unha mención a isto, é que quizáis se está retrasando unha resolución deste aparente conflicto. É posiblemente o que nos falta, que alguén, que eu entendo que debe ser o centro educativo, despois de ter escoitado a todas as partes, resolva como se poda resolver esta cuestión. Dito isto, eu creo que é unha situación normal onde todo o mundo está exercendo os seus direitos. O que hai é que resolver é que todo o mundo ou as partes implicadas respeten tamén aquilo que se acorde, porque teña que resolverlo. E, sin duda, isto vai ocurrir. E despois está o marco xeral. É certo que estamos dende fai algúns anos, as razóns poden ser variadas e poden ser difíciles de atacar ou de atender dende un foro como este e tantos outros e máis especializados, pero o que estamos vendo é que hai un cambio de actitudes, cambia o rol dos profesores, cambia o rol da autoridade, cambia o rol dos alumnos e cambia o rol dos pais. E todo eso se necesita reequilibrar. E vai ser o tempo e as boas prácticas, escoitando a todos, quen vai permitir chegar a esas conclusións. Dito isto, é certo que tanto nos centros educativos como estes días tamén nos centros sanitarios estamos vendo que hai actitudes que consideraríamos incívicas que se están manifestando en contra dos roles do reparto de papéis habituais. E isto obliga a reflexionar e obliga posiblemente a facer cambios nas relacións e a establecer novos protocolos de actuación. Pero eu entendo que todo isto entra dentro da normalidade. E como tal hai que atacala, non ocultala, sino facela emerxer e atacala e dispor dos mecanismos necesarios para facelo, claro. Laura Vázquez es periodista y tiene una hija de 10 años en edad escolar. Laura, ¿cómo ves esta? Carlos decía ao principio que as familias tomamos uns roles moi diferentes hai 30 anos que agora, non? Eu penso como o rol que tiñan os meus pais e o que teño eu, pero ben é certo que, inda que nos implicamos moito máis agora, non é a maioría, tamén o decía el, non? A implicación das familias sigue sendo bastante escasa a día de hoxe, eu considero. O que estamos aprendendo do que está a suceder nas lagoas é que ao final o que vivimos a nivel público, na nosa vida diaria, non só nos centros escolares, se transmite aos rapaces. A actitude que os rapaces teñen ante a vida. Eles no seu día a día
ven que nós nos manexamos entre berros, digo nós por xeralizar, non? Entre berros, que a actitude de as persoas que siguen nas redes sociais, nos TikToks, en YouTube, en todo eso, non é unha actitude de concordia. As palabras como concordia, por exemplo, ou consenso, se lles mandamos que as definan, creo que non saben cal é a definición, non? E todo é como moi violento. Eu, nos meus anos de profesión, non lembro unha protesta de pais desta magnitude, o sea, que se levase un tema como este, que é algo que nos ten pasado a todos. Non lle quito razón á familia nin á mestra. En este caso quero me pôr como un pouco obxectiva, pero todos temos na mente algún profesor que nos amargou a vida. A mí, se me preguntan, agora mesmo teño unha que, vamos, penso e digo, pero sería impensable no momento no que eu o vivín que se montase o que se está montando. O sea, ou falla o mecanismo conciliador ou estamos levando a uns extremos excesivos o que é a capacidade das familias de protestar. Eu creo que sair á rúa desta maneira contra unha persoa, significando a esa persoa, póndolle nome e apelidos, vai ser moi difícil de salvar isto despois. O sea, queda marcada a familia, os nenos que o están vivindo, porque non me imagino como pode ser nas aulas o día a día, hoxe, mañá, o sea, creo que debe ser, o ambiente debe estar moi crispado agora mesmo dentro desa aula, moi complexo. E despois tamén creo que isto senta un precedente. Que igual non é o último caso que vemos. Hay un elemento de movilización que no tenían los padres de antes y que son los grupos de WhatsApp. Sí, pero bueno, claro. Esta cuestión la vamos a abordar después de la publicidad. No se vayan porque el tema está muy caliente y volvemos enseguida. Carlos, antiguo director del IES Asgagoas hasta 2019, está viendo esta polémica desde la barrera, pero todo estupefacto. Una cuestión que le quería preguntar es que ¿cómo cree él que funcionan los grupos de WhatsApp de los padres, que es un elemento tecnológico que no tenían los padres de antaño? Eu recordo no meu exercicio de dirección, estábamos a elaborar o plan digital do centro, de que maneira discutíamos como os profesores tiñan que estar ausentes dos grupos de WhatsApp. Non era recomendable, incluso taxativamente se lles indicaba que non podían facer grupos eles que participaren, ni sequera tampouco cos alumnos, porque era unha fonte de polémica estéril, e por outra parte de bulos, onde a impresión que se producía era que aquel que máis falaba, que máis participaba, que máis expresaba denuncias, moitas delas en fundamento, pois era o que traducía unha impresión xeral que non era real, non? Contanme, eu creo que é verdade, que unha das actividades que se está desenvolvendo é a difusión de bulos, realmente moita mentira, e moita persecución, particularmente da profesora e, en segundo lugar, pois, do equipo directivo, etc., etc. Que en moitos casos, ou debo dicir que na maioría, según teño percibido, pois non teñen fundamento. E isto choca co que eu dicía antes, de dicir, un pai está concernido na educación do fillo
E institucionalmente tamén no proxecto educativo do centro que, cando matriculou os seus rapaces, pois debía coñecer. Entón, se está concernido, pois debe participar dese proxecto cunha actividade constructiva e non todo o contrario. Claro que ten consecuencias educativas moi perniciosas este exceso de reivindicativo e este activismo tan desaforado. Claro que ten consecuencias educativas. As redes sociais, o WhatsApp, etc., o único que fan é acrecentalo, darlle unha dimensión que se cadra en esencia, indo particularmente, pois non ten, pero que crea moito prexuízo, sí. Parece evidente que tenemos un problema de falta de educación en la esfera pública, particularmente en la política. El mes pasado, un foro de presidentes de parlamentos autonómicos criticaban la escalada de insultos y salidas de tono constantes que se están produciendo en las cámaras encargadas de debatir y legislar. En la escena internacional vemos cómo se las gastan mandatarios como el norteamericano Donald Trump. Y aquí, en casa, tenemos un alcalde que ha hecho bandera del insulto y las malas formas y que incluso propone convertir el Museo Municipal en una cafetería. ¿Estamos confundiendo la autenticidad, el ser guai, con la mala educación? Luis Carlos. Bueno, eu creo que a mala educación é un valor subjetivo, por suposto, e que tamén muda co tempo. E, por lo tanto, é evidente que hoxe hai novas formas de expresión e novo entendemento do que é a educación. Para que nos vamos tendo algúns anos, pois evidentemente non ten nada que ver a relación que existe entre alumnos e profesores ou fillos e pais a que vivimos nos no noso tempo, fai moito tempo xa, por desgracia, non? Entón, isto cambiou e de nós exixe unha adaptación se queremos ir cos tempos. O que non podemos pretender é que isto funcione pois como funcionaba nas relacións políticas na dictadura ou a familia entendida como que o pai de familiar que marcaba as liñas ali e ali non se falaba na mesa e non se tal, sin que o pai o permitira, non? Bueno, todo isto cambia. A min gustame moito a frescura da xente nova. No modo de expresarse, aínda que me pode chocar moito, e me choca, e tamén no xeito de expresarse sin presuicios. Eu creo que nós, por edade, e canta máis edade, máis cargados de presuicios, levamos moito lastre. É un exercicio de renovación fantástico escoitar a xente nova. Eu creo que saben moito, que son xente moi aberta ao mundo, coa mente moi aberta, da que temos que aprender. Eso non quita que efectivamente nesta baixada de barreiras pois haxa moito espabilado e moito ser grotesco e groseiro que se aproveita desto tamén para colar mercancía de contrabando. E aí é onde entra o populismo da política, é onde entran as redes sociais, é onde entran instrumentos onde non hai ningún control. A min, por exemplo, co alcalde de Ourense, cada vez que se refire a dous medios de comunicacións escritos da localidade, dibuxa ou pon o icono de unha merda, se me permite decirlo, eso me parece un escándalo. Por qué? Porque todos debemos saber que a redacción dun periódico, a redacción dun medio de comunicación como este, ten unha mesa de redacción, ten un equipo editorial, por tanto ten un filtro. O que non sabemos cales son os filtros que ten o alcalde para exercer como exerce el o goberno político, como entende a política ou como xestiona a súa empresa de comunicación. Pero que se dibuxe con ese icono uns medios de comunicación con unha longa historia de compromiso cidadán e de participación cidadá neses mesmos medios, me parece un desprecio á sociedade. Entón, aquí se está colando mercancía de contrabando, mercancía falsa, dentro duns hábitos que todos nos hemos dado e que todos permitimos para que todo o mundo participe. Pero o que se vai perdindo é o criterio de saber
aquelo que nos aporta cousas positivas e outras cousas que son elementos disolventes da convivencia. E creo que entre nós, en Ourense, temos elementos disolventes. E que haberá que denuncialos, e que haberá que criticalos, pero como estamos facendo agora, poñendo argumentos sobre a mesa, non dende a descalificación burda ou do chiste ou decir mira que parvo é este home. Creo que esa non é a forma. O que temos é que ter o rigor de por razóns, de por datos sempre e de por argumentos. E isto creo que un pouco o que os jóvenes nos piden tamén os maiores, que argumentemos, que deixemos a un lado os xestos de autoridade, porque o digo eu, e poñamos argumentos, poñamos datos. E os jóvenes escoitan. Escoitan moito e aprenden moi rápido. Por lo tanto, eu esa pedagogía non a abandonaría tampouco na política. Laura? Decía antes, os rapaces teñen un exemplo que é complicado cambiar. Eles o que ven no seu día a día, se poñen a tele, non poñen a tele, o sea, van a demanda, pero se miran o móvil, que é basicamente polo que se alimentan, o que ven son insultos constantes. Hai un claro exemplo desto que falaba desde o alcalde de Ourense e de cales son eses filtros que ten. No, filtros non ten, ningún. O que ten son ideas eureka, fin, aí se acaba. Eu cando empecé e iba aos plenos do Concello, é certo que eran un peñazo, porque falaban, pero falaban cunha dialéctica da que ti podías aprender. Podíache estar interesando máis ou menos, pero sempre despertaban algo. Agora eu son incapaz de ir a un pleno do Concello, porque me costa saúde. Pásame a min e pasa a maioría de compañeiros de prensa, porque resulta moi complicado, bueno, os de prensa, e eu creo que os propios políticos que están aí sentados. Eu imagino que algún debería ir medicado para poder aguantar aí o tipo, porque é complicado estar nun foro no que se representa a todos os ourensáns. Non é a casa dos políticos que están sentados, é a casa de todos nós, que os colocamos aí. E faltase o respeto a cada ourensán e ourensá constantemente. Eso pasa en todos os plenos. Entonces, a mocidade que ve que eso é o que funciona. Eu teño que romper unha lanza a favor de mozos e mozas, porque cada día nos dan unha lección. Vou a decir, por exemplo, a favor dos rapaces e rapazas do IS As Lagoas. Estamos preparando no informativo, que probablemente poderán velo mañá, unha reportaxe na que varios alumnos do IES As Lagoas acaban de gañar diferentes premios en diferentes categorías en certames a niveis nacionais. Iso quere decir que tamén se está facendo ben as cousas. O que pasa que teñen un espello onde mirarse que é moi complexo. Carlos, es director del IES As Lagoas, 2019, tu último año en el instituto ahora en cuestión. Te voy a hacer una pregunta muy concreta para rematar. ¿La educación pública de este país avanza o retrocede? Ten aspectos de avance, ten aspectos de retroceso. Hai un aspecto de retroceso que deriva do tema que estamos tratando hoxe. Unha tendencia, eu creo que negativa dos últimos tempos, é a burocratización do labor do profesor, emitindo informes, facendo xustificación de todas as súas actividades en canto a avaliación, práctica docente, criterios de avaliación, de cualificación, etc. E basicamente, fíxate do que estou falando, basicamente é para supostamente estar respaldado ante a protesta eventual que poidan ter os pais. De alguna maneira están atemorizados ou intimidados por estes movementos. Hai miedo entre os profesores? De maneira xeral non, pero hai sempre unha prevención que ademais propicia
a delegación, as inspeccións educativas, para que sempre esteamos preparados ante a eventual protesta que realmente sí que se produce en moitas circunstancias. Na reclamación do examen, na reclamación ante certa práctica docente, na reclamación ante algunha medida disciplinaria que se adoptou, etc. Teño que dicir que case nunca teñen éxito, que efectivamente os profes están preparados, pero enfócase dunha maneira burocrática. Nese sentido, teñen pouca liberdade. Hai outro aspecto negativo que eu reprocho en xeral ao profesorado, eu non son en absoluto corporativista, que hai un certo conservadurismo. É dicir, desde un tempo esta parte, dunha maneira feliz, identifícanse cales son as competencias chave que hai que desenvolver cada un na súa materia. Pois é a competencia comunicativa, a competencia digital, o aprender a aprender, etc. Bueno, eso significa ter moita autonomía na decisión do que das, de como o debes dar, e necesita, renovación pedagóxica. E necesita ideas innovadoras para se adaptar ao mundo. Eu creo que hai un certo conservadurismo, de feito, os movementos de renovación pedagóxica que foron moi potentes hai algunhas décadas están devalando. Estes son aspectos negativos, pero hai outros que son positivos. Avanzouse moitísimo no desenvolvemento de proxectos educativos que efectivamente sitúan cuestións como a tolerancia en primeiro lugar. Hai unha actividade xeral, un activismo no propio profesorado para resolver a través de mediación ou outras fórmulas os conflitos educativos. Fixádevos que un centro, como Illas as Lagoas, que se cadra ten 700 ou 800 alumnos, é máis numeroso que varios concellos da provincia. De alguna maneira, a xestión diso, da convivencia, 6 horas diarias de clase, é unha fonte de conflito que se resolve a maior parte das veces dunha maneira feliz, non tanto evitando os conflitos, senón non tanto escondéndoos, senón facéndolles frente, que é a maneira máis educativa de preparar os rapaces para a vida social, en valores, efectivamente, en valores cidadáns. Pues con este mensaje positivo de Carlos Varela rematamos el En Portada de hoy. Déjenme despedirme con una frase del pedagogo mexicano Miguel Rojas Sánchez. La educación es el vestido de gala para asistir a la fiesta de la vida. Recuerden que mañana a las 11:30 estaremos de nuevo aquí, analizando lo más granado de la actualidad ourensana. Muchas gracias.